Hola, son Lorena, teño 26 anos e vivo en Vilameán, Tomiño. Agora, como non teño traballo, son ama de casa e coido do meu fillo Manuel, que ten 3 anos. Dende pequena, son moi bromista, hai que levar a vida con humor. Despois de moito pensalo, teño vos que contar unha cousa. Voume divorciar de Eloi. E o que dís? Era unha broma. De momento sigue sendo o meu marido e imos concursar xuntos. Hola, son Eloi, teño 28 anos e son albañil en paro. Cando o mirei por primeira vez nunha discoteca, pensei, este é o meu, tan feitinho, unha máis como me gusta a min. Era, agora xa non. Dixenlle a miña nai, mamá, hoxe conocín o home co que vou casar. E iso que pasei dela totalmente. Levamos 5 anos casados e pediu-mo dun xeito super romántico. Eu, se foste tú que me pediste a mí. Os días me te diñeron na cabeña, dixécheme se nos casábamos. Moi romántico. Non soporto que entre na casa e o primeiro que faga sea tirar o abrigo encima do sofá. Pois eu odio que abras as ventanas. E ao final non dou ventilado. Desta vez é verdad. Voume divorciar. Que esta vez é verdad. Hola, chamo-me Rubén, teño 25 anos e son primo de Lorena. Traballo de carniceiro nun supermercado e gustanme moito as verbenas. Gustannos os dous. De pequenos soñábamos con ser pimpinela. Ay. Por eso vete, olvida mi nombre, mi cara, mi casa y pega la vuelta. Jamás te pude comprender. Vete, olvida mis ojos, mis manos, mis labios que no te desean. Nin rock, nin house. Este é o que me gusta a mí. E dende pequenos, encántanos facer travesuras. E non tan pequenos. E gustannos moito as bodas. Oxa cousa vai de primos. Preséntovos a Julio. Hola, teño 30 anos e son canteiro. E tamén é cazador, pero inofensivo. Os primos somos moi festexeiros e gustan os animar as festas tocando a gaita. Ei, faltame por presentarvos a Paci, a miña prima e a miha. Hola, teño 52 anos e son ama de casa. Paci é moi aforradora. O que compramos no super, ela prepara unha casa. Son a muller anticrisis. Tío, que nos gusta as dúas, un contiño, madriña. Pa que casamos, Pazi? Xa me dicías tú. Sonche todo o fillo da mesma nai. E pa máis, ainda dixo cura, que hasta a morte non se paro, niñen dos dous da morrida. Calquera día, patitas a la calle. Queremos concursar para conseguir os materiais necesarios para aislar o tellado da nosa casa. Temos unidades e o peor de todo é que o noso fillo é alérxico e pasa o realmente mal. Estamos os dous en paro e o presuposto chega aos 3.000 euros. Así que, imos a por todas. ¡Bicho! ¡Bicho!